gracias. Eu non sei en Roma hoxe, pero dende logo en Santiago, en Compostela, non vai haber fumata branca. O Parlamento vai a seguir votando o fume negro da política, da terra queimada que están a practicar. Desde logo, non vexo que teñan vostedes previsto cambiar. Menos recursos para a universidade, menos recursos para as artes estéticas e musicais, menos recursos para os itinerarios culturais, menos recursos para o libro en galego, menos recursos para os traballadores de ensino, menos recursos para a investigación, ao final, só fume, fume negro, despois do exterminio do ensino público. Eso é o que nos deixan. Non hai diñeiro para a cultura, non hai recursos, hai que administrar os recursos que temos, pero, sin embargo, si hai recursos para asinar un convenio coa Catedral de Santiago e destinar 4,2 millóns de euros para un plan, teño que lelo, porque ten un nome, plan de autoxestión para garantir o autofinanciamento. A mí me resulta irónico que nos custe a todos 4,2 millóns de euros un plan para garantir o autofinanciamento da catedral. Eso xa é o colmo, resulta, eu creo que, máis que unha burla, un auténtico insulto. Para iso, sí hai recursos, hai millóns de euros, importantes millóns de euros. Mentras tanto, os itinerarios da cultura, un proxecto cultural, un coste mínimo, tiña un orzamento de 500.000 euros, desaparece. Un programa cultural que permitira acceder á cultura a unha chea de pobos e vilas pequenas que non teñen capacidade de acceder aos seus grandes eventos culturais de cultura de escaparate, que é o que vostedes practican, eso desaparece. Os nenos do Colexio de Loiras estes días denuncian como a súa mestra é incapaz de atender e de ensinar a escribir a nenos de 3 anos porque están mezclados nunha mesma aula cos nenos que teñen 12 anos. Esa é a realidade, non a realidade que ven vostede a vender aquí. Despois, fala de catastrofismos. Xa lle dixen que o único que practica o pesimismo e o catastrofismo social é vostede, porque non lle ofrece unha alternativa ás persoas que lle demandan. E iso é o verdadeiro catastrofismo. O seu papado, a súa curia, envolta continuamente en túnicas europeis, non ofrece ninguna solución, non toma ninguna decisión, fai puro escapismo da situación social, unha situación que empeora cada día. Nos condena a esterilidade en materia de investigación e en materia de innovación, como xa quedou hoxe claro comentando o seu proxecto de lei de investigación. E con eso lastran o noso futuro. Iso non é catastrofismo, é unha simple e sencilla descripción. O señor Feijóo estes días, onte precisamente, abogaba pola rebeldía constructiva. Agora temos un novo rebelde sumado a esa, debe ser esa revolución silenciosa pola que apostaba Aznar cando privatizou todas as empresas públicas, os servizos sanitarios e demais servicios públicos. Supoño que aposta por esa revolución silenciosa. Poñía como exemplos de rebeldes e de revolucionarios a Enrique Santín de Purificación Cora. Ten tela Enrique Santín, delegado do goberno en tempos de Franco e Purificación Cora, fundador do diario revolucionario, debe ser el Progreso. Eso é, esos son os modelos de rebeldía e revolución social por que vostedes esperan. Non por os que se manifestan e defenden dereitos que costaron vidas e séculos conseguir. E que estamos aquí e aos que se lles dice que non é normal estar de pé. Dentro de pouco xa estaremos que poñer unha mordaza, xa será o seu concepto de normalidade. O seu concepto de normalidade difire en na política, decide, o seu concepto de normalidade difire profundamente do meu, pero tamén a hora de describir a realidade. Tenen memoria selectiva e por iso a xente ven o Parlamento a refrescar esa memoria. E ofrecen consenso constantemente e dicen que hai un consenso en materia lingüística e iso é a maior desviación da percepción da realidade que se pode decir en público e en sede parlamentaria. Falan de blindar os servicios públicos. Sí, blindar. Normalmente, cando se blinda algo, quere decir que nadie pode acceder a él. Pois iso é o que están facendo, blindar os servicios públicos. Cada día hai menos persoas que podan acceder a él. Non queremos cultura da mentira, non queremos cidade da cultura, queremos cultura das cidades. Se vostede non me crea a mí,
Se vostedes non teñen ganas de escoitarme, déixolles a súa disposición. Señor presidente, nestes momentos da mesa, o documento que nos fixo chegar a todos os diputados, ou a moitos os diputados, a Plataforma en Defensa das Artes Escénicas, aí se dá unha visión real da situación da cultura. Nada máis, e moitas gracias.